Son Marilar Aleixandre, son narradora, poeta, traductora. Din que os meus libros son feministas probablemente porque son feminista e non teño outra ollada para ver o mundo. Entre os meus últimos libros, un deles é a novela As malas mulleres, sobre as presas no cárcere da Galera da Coruña a finais do século XIX, de poesía, Mudanzas e outros velenos. Recolle 3 libros de poemas que estaban descatalogados. Tanto un libro como outros libros meus de literatura xuvenil teñen que ver co meu proxecto literario, que é escribir sobre as violencias sociais, sobre esas que se exercen sobre colectivos, sobre mulleres, sobre pobres ou sobre persoas migrantes. As malas mulleres pescuda as vidas das mulleres pobres, coincidían esas dúas condicións, presas no cárcere da Galera, pois simplemente por non ter domicilio fixo, ou por mendigar, ou por roubar algo de pan para dar de comer aos seus fillos. E tamén nesta novela recupero os personaxes de Concepción Arenal e Juana de Vega, que crearon unha asociación para ensinar a ler ás presas, porque outra idea que ten que ver coa miña vida e co que escribo é a idea de compartir coñecementos.